Aínda que moitos xa non saen da casa sen ela, como vemos nestas imaxes gravadas hoxe na cidade de Pontevedra, o uso da máscara pasará a ser obrigatorio na vía pública e en espazos pechados cando non se poida garantir o cumprimento da distancia mínima de seguridade entre persoas, fixada en 2 metros. A medida súmase o uso xa obrigado da máscara no transporte público. Foi acordada a última hora donte entre o Goberno Central e as comunidades autónomas. A medida satisfai o criterio do Goberno Galego, que entendía que o seu uso non deberá ser obrigado en todas as circunstancias. Entendemos, e así o queríamos facer chegar, é que no ámbito do rural e das vilas medianas que temos en Galicia, un porcentaxe moi importante de poboación vivindo en eles, que non sería necesario porque non hai aglomeracións de persoas. Pero, como no caso de interior, si non se pudiera garantir eses 2 metros, pois entendemos, e así o entende o Ministerio, que lóxicamente debería utilizarse a máscara. Ante o anuncio desta medida, a Organización de Consumidores e Usuarios pide ao Ministerio de Consumo que se regulen os prezos máximos de todo tipo de máscaras, axudas para os usuarios máis vulnerables e que se garanta o abastecemento ás farmacias.